agradecementos e de orgullo. Eu son Sonsoles Vicente, concelleira de Ensino, Cultura e Mocidade do Concello de Tui, e o meu carón teño a comisaria desta exposición, a Cuqui Piñeiro, ao meu outro carón, a Bieito Alonso, representante desa comisión cidadá pola verdade do 36, os que fixeron posible que hoxe estemos conmemorando eses 25 anos. Ao meu lado, a presidenta da Comisión da Memoria Histórica pola recuperación da memoria histórica no Baixo Miño, no Condado, en a Louriña, e ao meu lado tamén o alcalde Enrique Cabaleiro, e, bueno, os representantes da Corporación Municipal e Silverio Rivas. Decía ao inicio que é unha tarde, pois, de agradecementos e de moito orgullo. Agradecemento, en primeiro lugar, porque hoxe estamos aquí conmemorando 25 anos de aquel suceso que, ao mellor, pois, seguramente, curiosísimo, que na cidade de Tui, pois, se erixira un monumento aos represaliados do 36 da man da comisión, neste caso o representante Bieito Alonso, e parte deles tamén están aquí, pola verdade do 36, unha iniciativa cidadá que fixo posible, pois, a recuperación de parte desa memoria histórica e que hoxe estemos celebrando ese 25 aniversario aquí na nosa cidade. En segundo lugar, non só agradecida, sino tamén orgullo, como tudense, como concelleira, e, se me permitides, tamén como bisneta de represaliado do 36. En tercer lugar, pois tamén con a responsabilidade e o deber de que todo isto se manteña no tempo, que perdure, que se preserve a nosa memoria. A memoria é un fío que fai que vayamos tecendo entre todos unha memoria colectiva. Esa memoria colectiva, se non a coidamos, se non a regamos, se non a divulgamos, se non a preservamos, esquécese no tempo. E creo que como responsable política, neste caso, das áreas que antes vos dixen, creo que parte da miña responsabilidade é que iso se siga mantendo. Creo que coñecer o noso pasado fai que entendamos mellor o noso presente e que de aí consigamos un futuro mellor, para así construir todos xuntos unha sociedade máis xusta. E creo que mellor sitio que este, nun espacio público, onde temos ao carón unha biblioteca, un teatro municipal, onde pasa moitísima xente por aquí, e sobre todo as novas xeracións, para que eses erros do pasado non se volvan a repetir e que coñezan o seu pasado para así ter ese futuro que todos desexamos, para ter unha sociedade civil digna, xusta e con memoria. Moitísimas gracias a todos e dou paso á comisaria Cuqui Piñeiro. Bueno, boas tardes a todos os presentes. A me toca a parte tamén máis protocolaria, casi, que a Sonsoles. Saúdos a concelleira de Cultura. Foi un verdadeiro placer traballar contigo, de verdade, porque hai moito interés e moito entusiasmo na aposta que se fixo nesta exposición. Por suposto, o alcalde de Tui, Enrique Cabaleiro, por apostar por esta exposición, que considero que é unha aposta xusta tamén, dentro do punto de vista dunha administración pública. Parabéns e agradecementos a Comisión pola recuperación da memoria da verdade do 36. Bieito, moitísimas grazas por ser o portavoz desa comisión inicial que fixo posible todo o que aquí está representado. E un agradecemento infinito á miña subcomisión, é dicir, a Moncho Leal, a Cristal Martínez e a Clara Pousa, ca colaboración tamén inestimable de Isabel Riego, porque foi un equipo realmente maravilloso, a traballar todos co mesmo entusiasmo e ainda por riba cunha grandísima eficacia, cunha gran capacidade resolutiva, fixo posible que unha exposición que no fondo é unha exposición moi modesta, con moi poucos medios,
con moi poucos recursos e con moita capacidade e moito voluntarismo. De feito, sigo pensando que mantemos o espírito da Comisión pola Verdade do 36, porque un porcentaxe moi elevado foi eso, moito voluntarismo para levar a cabo esta exposición. E tamén quero facer un apunte importantísimo a Esther Casal Vázquez, que foi a gran valedora de toda a documentación estes anos, dende o 96 ata hoxe, que estamos no 2024, de todo ese material documental e fotográfico. Todas esas fotografías do proceso de montaxe de Silverio están feitos por ela, e salvaguardou absolutamente todo, co cal é un material, bueno, realmente precioso para poder traballar con el e poder levar a cabo a exposición. A exposición ten un percorrido de 4 apartados, digamos, inda que, bueno, é darlle voltas sempre ao mesmo punto de referencia, no? Que é o tema da represión e da memoria histórica. Entón empezamos por finais do 96, cando se creou unha comisión cidadán de carácter casi espontáneo, voluntario e bueno, de amizade e de achegamento, e ao longo de todos eses anos ata o 99 fiz un traballo increíble por levar a cabo un proxecto ambicioso, que foi crear un dos primeiros, monumentos de carácter público escultórico ao conxunto dos represaliados da Guerra Civil e do golpe de Estado do 36. A sorte foi tamén atopar un artista que era o ideal en todos os sentidos, como artista, como grandísimo escultor, e logo pola súa sensibilidade e implicación en todo o proceso de elaboración de toda esa iniciativa, e un apoio constante e unha aposta constante neste proxecto. Os que coñecemos a Silverio se sabemos como é, así que non vou a redundar un pouco máis. Só lhe faltou onte pasar a vasoira aquí á sala de exposicións, porque tamén estivo aquí botando unha man. Non podía ser outro mellor artista. Hai moitos moi bons artistas e grandísimos escultores, pero este, de logo, para este proxecto era o ideal, non? O segundo apartado é, bueno, pois un recoñecemento, por iso puxemos no titular Arte Solidaria, porque non sei, diría eu, que non sei se os intelectuais poderíamos confiar totalmente, cegamente neles, pero sí pódese demostrar históricamente que os artistas, en xeral, sempre foron solidarios con proxectos sociais, con proxectos de defensa das liberdades, de defensa dos dereitos, de defensa da cultura, que tamén son dereitos, e están aí representados os pintores que, ca súa colaboración e a súa aposta, ca doazón de obra, contribuíron a unha parte moi importante de realización do monumento. Hai que engadir que, aparte de que a cultura e a arte é a dignidade do ser humano, os artistas apostan tamén por traballos solidarios sempre, e engado que o seu traballo tamén é importante no Produto Interior Bruto. Quero decir que non só é arte polo arte, ni só é obra contemplativa, é un traballo social e unha contribución económica tamén importante, aparte do valor en sí mismo que ten. Entón, creo que o recoñecemento aos artistas, neste caso, tamén é unha das partes importantes desta exposición. O monumento homenaxe a Silverio, bueno, despois de 25 anos, Silverio, esta obra sigue viva, esta obra representa, xa digo, algo excepcional. Estamos falando que a memoria histórica se levou a lei no 2007 e este proxecto se fixo no 99, entón, bueno, ten doble mérito, non? Facer todo este traballo. A memoria dos represaliados, para cortar, porque senón me tiro millas e logo, claro, non hai tempo para todo. É o cuarto apartado, e aquí hai un recoñecemento non só a Comisión pola Verdade do 36, sino a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica do Baixo Miño, o Condado e a Louriña.
que no 2019 se formalizou como asociación e un pouco ven a continuar toda esta labor moi meritoria e moi voluntarista dende os inicios, non? Dende o ano 96, ou finais do 96. Este cuarto apartado me parece, bueno, sempre digo que os 4 apartados son relevantes, pero emocionalmente creo que este cuarto apartado onde figuran 465 persoas con nome e apelidos, con un lugar de orixen, con un lugar de finamento, non? Da súa vida, e con unha tipoloxía de morte que están datados, que están documentados, e despois de 25 anos pois tamén é un privilexio poder saber que, bueno, que tanto familiares como nós mesmos que perteñecemos ao Baixo Miño podemos visualizar só o que hai no partido judicial de Tui, a cantidade de xente que foi represaliada non só na guerra, sino logo, despois da guerra, no 36. Incluso aportando algunhas fotos que se foron recuperando de persoas, xa digo, persoas con nome e apelidos, e que hoxe quedan algúns familiares que poden isto, de alguma maneira, valer para que de alguma maneira se recompoña un pouco a dignidade, non? Un pouco insistindo no discurso de Sonsoles, e creo que vou aportar simplemente un comentario que fixo Moncho outro día cando fixemos unha entrevista, que decían o problema do Alzheimer, da demencia. Eu teño un caso persoal familiar moi directo de demencia e de Alzheimer, e iso rompe totalmente a vida dunha familia e a descompón totalmente. Pois imaginarvos o que pode ser a situación de vivir eso a nivel social, non de unha familia en concreto, dun individuo, sino de toda a colectividade. Entón, por favor, que non nos entre demencia, que non nos entre esquecemento, e que a nosa memoria non só perviva, sino que consigamos impoñernos a todo que, bueno, todo que neste momento sabemos que se está facendo en contra da memoria histórica. Moitas grazas. Boa, pois boas tardes a todos e a todas. Eu agradezo infinito que a actual Comisión pola Memoria do Baixo Miño e do Condado de Louriña pois se lembrara da Comisión Cidadá pola Verdade do 36. Agradezo profundamente a presenza aquí da representación institucional do Concello, do alcalde, da concelleira, do resto dos concelleiros aquí presentes. E bueno, para min é complicado falar sobre a Comisión do 36, pola da 36. É complicado porque, en realidade, eu sou un individuo e a Comisión, se algo tivo sempre, foi un valor absolutamente colectivo. De feito, teño a sensación de que neste momento que estou falando aquí, neste lugar, estou falando por boca de outra xente que xa non está aquí, de compañeiros e compañeiras miñas que non están presentes. Estou falando pola boca de Xulia Suárez, de Rafael Martínez Calzado, de Mario Rodríguez, de Xosé Luis de Dios, que non formaba exactamente parte da comisión, pero que nos acompañou permanentemente no noso camiñar. Creo que falo por todos eles. E quixera non equivocarme ao falar, porque non me gustaría de algún xeito traicionar a súa memoria. Esta comisión nace, e digo claramente, e a comentaba aí un momentiño Cuqui, como unha expresión de vontade, nada máis que de vontade. Esta comisión naceu a finais do 96 e hoxe é un acto relativamente festivo, pero no ano 96 esta comisión padeceu moita indiferencia, padeceu moita hostilidade. E iso percibímolo os membros desa comisión durante moito tempo. Esta comisión traballou realmente á contra do que pensaba unha parte moi importante da sociedade tudense. Foi moi complicado explicarlle a unha parte importante da sociedade tudense que non era xusto, que non era ético, que non podía ser que unha parte da cidadanía que viviu aquí nos anos 36, 37, 38, 39 e seguintes fora
liquidada, asesinada simplemente por defender ideas diferentes as daqueles que se impuxeron a partir do golpe de Estado 36. Non podía ser xusto iso. A esa xente non se podía esquecer a súa existencia, o seu percorrido por este mundo, polo simple feito de que formaran parte dos perdedores. Non había moito máis, porque de feito esta comisión nunca foi exactamente unha comisión memorialista. Nós nunca traballamos exactamente na recuperación desa memoria. Nunca nos dedicamos a escribir libros, nunca nos dedicamos a investigar en arquivos. Ese non foi o noso labor. O noso labor fundamentalmente foi devolverlle a dignidade pública a aquelas persoas que non é que a perderan, é que ya arrebataron. Por iso o monumento. O monumento non tiña máis sentido que ese. De feito, a lenda que aparece por baixo da pedra que ali colocou o meu amigo compañeiro Silverio ten xustamente ese sentido, reivindicalos públicamente. Eu creo que, andando o tempo, os que non están e os que aínda estamos, acabamos tendo a sensación de que ese traballo mereceu a pena, de que, ao cabo, o que se fixo realmente tiña un significado. Pero claro, aquí falei de indiferencia, de hostilidade, de ameazas, mesmo no máis importante na vida que é esa propia vida. Ese camiñar tamén se pudo facer porque, efectivamente, como decía Cuque, hai un valor fundamental que existe entre unha parte da xente da cultura que é a solidariedade. Nós, que nos víamos como un pequeno grupo de persoas relativamente marxinais nunha cidade como Tui, recibimos como se fora o maná esa solidariedade expresada polos artistas que nos cederon a súa obra para financiar a construción do monumento. Para nós foi caldo quente no camiño. De repente encontrarnos que non estábamos tan sós, que había a nosa beira outra xente, outros homes, outras mulleres, en este caso artistas, que compartían con nós ese anseio fundamental de xustiza. Eternamente agradecidos a esas persoas que donaron a súa obra para que este monumento pudera levarse a práctica. A partir de aí, acabada esa obra, realmente a comisión volveu o que era antes, o anonimato, porque non houve nunca ningunha pretensión de dar a esta comisión vida máis alá diso. Na memoria individual e colectiva dos que formamos parte desa comisión quedará para a eternidade a inauguración do monumento na Alameda, 28 de xuño, se non me equivoco, que a memoria xa me falla, do ano 99, cando máis de 600 persoas das que nunca oíramos falar, que nunca viramos na nosa vida, acudiron á chamada da comisión para recoñecerse nese monumento. Homes do rural, mulleres vestidas de negro, que nunca na vida apareceran por ningún sitio, pero que ese día estiveron dispostas a dar testemunho. Ese foi o infinito recoñecemento, o definitivo recoñecemento, incluso máis alá do monumento. Saber que aquelo que nós fixemos tiña relevancia social, contribuía a sanar en parte unha sociedade enferma. Dito isto, eu agardo que o que se construiu con tanto traballo, con tanto esforzo, non teña que volver a reconstruirse pasado o tempo, porque os tempos son complexos, os tempos son complicados. E sinto disentir de moito do que se dice, non hai memoria, non hai. A memoria témolas nós, os individuos, pero as sociedades non teñen memoria. E que non teñen memoria é evidente e, desgraciadamente, a repetición de moitas das cousas que sucederan tempos atrás poden volver a repetirse. Oxalá quede esa mínima luz que no último momento
faga frear e no último momento nos faga reflexionar sobre o camiño a donde levan a intolerancia, a gran enfermidade deste ser humano. E pouco máis teño que decirlles, repetir o agradecemento infinito a todos aqueles que contribuíron con nós para que ese monumento este aí, o noso agradecemento infinito a este señor que está aquí con sombreiro, que foi realmente o motor, ese sí que foi o motor que nos levou a nós, a eso que está aí, e sobre todo que todas os que estades aquí presentes ou están aquí presentes teñan a ben o día 29 pola tarde rememorar aquel acto que para nós foi absolutamente singular nas nosas vidas. Moitas grazas por todo e ata outro. Eu son máis pequena. Bueno, boa tarde a todas e a todos. Eu estou aquí representando a Comisión pola Recuperación da Memoria do Baixo Miño, Condado e a Louriña. O único que quería, en breves palabras, indicar, porque xa está prácticamente dito por Bieito, por Cuqui, por Sonsoles, máis ou menos o que significa este acto. Entón, eu, pensando un pouco nos ventos que corren agora por Europa, a función da nosa comisión e de moitas outras asociacións que hai en Galicia ou en España ou por outros lados do mundo, a nosa función é ir encendendo fachos para alumear o camiño da verdade e o camiño da liberdade. E tamén para que nos permita ver as poldras para poder atravesar, para poder pasar este torrente perigoso que percorre Europa de ideas antidemocráticas, ideas populistas e ideas fascistas. Entón, nos pouco a pouco imos acendendo pequenos facheiros. O 1 de maio acendemos un facheiro en Pintán, na Guarda, rendéndolle unha homenaxe ao alcalde Guillermo Vicente Santiago. Hoxe na Guarda tamén outros acenderon outro facho en honra de Brasilino Álvarez, alcalde republicano da Guarda, e nós agora aquí á tarde estamos acendendo outro facheiro para recordar darlle digamos un sentido, unha pequena homenaxe a aquel grupo de cidadáns que conformaron o grupo da Asociación pola Verdade do 36. Estes son as nosas axudas para que a xente pois teña memoria, poida recordar o que pasou e pouco a pouco imos, pois alumeando ese camiño con pequenos actos. O seguinte facho que imos acender, como xa dixeron, é o día 29 ás 7 da tarde, cambiamos a data, e entón quedou para o sábado 29 ás 7 da tarde. Xa para rematar, quero agradecer a todos aqueles que axudaron a realizar, e a montar esta exposición, en especial o grupo que hai dentro da nosa comisión, a Clara Pousa, a Cristal Martínez e a Ramón Fernández Leal, e a Xosé Ramón Paz Antón, que colaboraron na elaboración desta documentación, incluídas pois Esther, que tamén gardaba parte e, sobre todo, a Silverio, que estuvo aí traballando pois como calquera. E tamén o Concello de Tui, especialmente a Sonsoles, porque ten unha grande sensibilidade respecto a estes temas, e o alcalde, que sempre está disposto a axudar e a proxectar estes actos a nivel público. Pola miña parte, só quero agradecervos a todos os demais a vosa asistencia e agradezo tamén xa anticipadamente a todos aqueles que voluntariamente da asociación ou non van a axudar a vixiar un pouco esta exposición para que todo corra correctamente. E entón, pois xa van agradecementos anticipados a moitos voluntarios que van a estar aquí pois vixiando ou colaborando cos visitantes desta exposición para que non haxa pois ningún problema. Moitas grazas e boas tardes. Bueno,
Bueno, pues moi boa tarde a todos e a todas. Quería que as miñas primeiras verbas fosen de transmitirlle pois, a enorme gratitude que eu como alcalde e en nome da Corporación do Concello de Tui sinte hacia os colectivos de memoria, neste caso o colectivo de memoria histórica do Baixo Miño, Louriña e Condado e tamén a Comisión Cidadá pola Verdade do 36. Eles son os que fixeron posible que hoxe estemos aquí neste acto de memoria, neste primeiro acto, nesta exposición, que nós, os representantes institucionais, máis que de memoria, para nós, sobre todo, é un acto de dignidade. Porque recordar, lembrar e honrar aquelas persoas que deron a súa vida por defender os nosos dereitos e as nosas libertades, e a quen lle debemos, e iso non o podemos olvidar, a quen lle debemos que hoxe disfrutemos delas, pois obviamente é un acto que, sin ningún xeno de dudas, nos dignifica. E entendo tamén que a vida pública deste país está necesitando cada vez máis actos de dignidade. Obviamente o Concello de Tui non podía ser alleo a esta iniciativa e, polo tanto, pois, colaboramos en todo aquilo que fose necesario para levar adiante tanto esta exposición como tamén o acto que se vai a celebrar o sábado 29 na Alameda de Tui. E non pode ser alleo, primeiro porque obviamente temos o deber e a responsabilidade, como dixen, de lembrar a todas aquelas persoas que deron a súa vida por defender os dereitos e as liberdades. Tamén, obviamente, por lembrar aquel acto que se celebrou fai 25 anos. Eu, cando chegaba a esta exposición, falaba informalmente con Vieito, e Vieito me decía que se sentía satisfeito de ver que estos actos se celebran nun clima social pois de normalidade. E a verdade que sí que é un elemento de satisfacción, pero eu creo que este acto debe servir tamén, e o que vamos a celebrar o próximo, o día sábado 29 na Alameda, eu tamén quería facer pois unha lembranza aos responsables institucionais que naquel momento, a corporación daquel momento, pois tuvo a valentía, e eu creo que foi valentía de apoiar un acto destas características, porque naquel momento sí que socialmente este tipo de eventos ainda non estaba tan normalizado. E nese senso, pois tamén pois recordar aquela corporación e nomeadamente o seu alcalde, Antonio Feliciano Fernández Rocha, que, repito, creo que foi unha persoa valiente tomando aquela decisión de apoiar pois un acto de memoria ás persoas represaliadas. E tamén, como non, o Concello de Tui naquel momento pois foi un concello pioneiro para hacer unha celebración pois dun acto destas características e que se culminou ca escultura, ca colocación da escultura de Silverio Rivas, e tamén, como non, deben servir este tipo de actos, deben ter unha certa finalidade pedagóxica. Aquí vexo que hai pois algúns representantes da comunidade educativa e creo que este debía ser un lugar de visita obligada para os alumnos e as alumnas para que recorden o que pasou, porque o decía perfectamente Vieito que nestes momentos, nesta bella Europa, desgraciadamente, volven a soplar aires de certa incertidume. E, polo tanto, debemos recordar o que pasou, debemos ensinar as novas xeracións o que pasou para que non se volvan a cometer aqueles tráxicos errores. E igual que hai unha certa normalización social, pois tamén nos preocupa que no ámbito político esa normalización non exista. De feito, sabedes que hai unha lei de memoria histórica que non foi doado sacar adiante. Hubo moitas reticencias, non só políticas, sino tamén xudiciais, incluso neste momento, nalgúnas comunidades autónomas, donde goberna a ultradereita, xa se quere derogar esa lei de memoria histórica e cambiala por outra que eles chaman Lei de Concordia. E a Lei de Concordia é simplemente pois colocar na mesma balanza as víctimas e os verdugos. E iso, obviamente, como sociedade civil e sobre todo representantes institucionais,
e políticos non o debemos tolerar. Polo tanto, reiterar a gratitude a todos os que fixeron posible esta exposición e a todos os que fan posible que sigamos, pois, tendo actos de memoria, repito, pois, para lembrar as persoas que tanto fixeron por nós. Algo que deberíamos liderar, pois, as institucións públicas e que, desgraciadamente, non o facemos. Por eso é importante que haya colectivos sociales e que apoyemos os colectivos sociales nestos actos de memoria e, sobre todo, de dignidade. Moitas gracias.